festival, pero aínda quedan por amosarvos as actuacións dos maiores do cole. E como na variedade está o gusto, tiñamos que facerse sitio ao rock neste festival. Sí, sí, escoitades ben. As nenas e nenos de quinto interpretarán coa paxoliña rock e coa colaboración inestimable do profe Frank, que é músico, ademais de profe, revolucionará o Belén teño. Escoitadeos ben e disfrutadeos.